Acompañados de representantes de moitos dos clubs da localidade e os técnicos municipais, o alcalde Manuel González e o edil de Deportes Toño Caamaño presentaban esta mañá no Concello a segunda edición da Gala do Deporte, unha cita destacada que se desenvolverá o 20 de decembro na Casa de Cultura, coa que o goberno outense quere recoñecer os deportistas, clubs e entidades que apoian o deporte na localidade. Poñer en valor o mundo do deporte e recoñecer o traballo dos deportistas do noso Concello, tanto a nivel individual como a nivel colectivo. Un grande traballo que fan tamén os distintos clubes das distintas prácticas deportivas. Quero sinalar o compromiso, evidentemente, que ten o noso Concello co deporte, co fomento da actividade deportiva, e en ese sentido, aí está o apoio que ano tras ano vimos desenvolvendo e vimos dando aos distintos clubes, os clubes deportivos do noso Concello, e en particular aqueles que traballan coa mocidade, coa xente máis nova, porque creemos que justamente é moi importante a difusión e o apoio dos valores propios da actividade deportiva. O prazo para a presentación das candidaturas xa está aberto, podéndose realizar ata o vindeiro 22 de novembro. Como acontecera na primeira edición, haberá un total de 7 categorías. Seguimos con 7 categorías, mellor deportista outense masculino e femenino, mellor deportista promesa masculino e femenino. Temos aquí o exemplo de Dani, que levou o ano pasado como promesa, foi ganador desta categoría. Mellor adestrador ou adestradora, mellor equipo outense de unha entidade deportiva, mellor club, asociación ou entidade deportiva, premio ao patrocinio ou colaborador co deporte de Outes, premio ao mellor evento do ano e, por último, as mencións especiais que fará o Comité Técnico. As bases destes premios xa poden consultarse na web do Concello. Na presentación, o equipo de goberno destacou tamén o traballo que se ven realizando dende o Concello en prol do deporte, como é o caso das achegas que se dan anualmente aos clubs deportivos, ou por primeira vez a convocatoria de axudas a aqueles deportistas locais de máximo nivel.